O Obradoiro conseguiu un triunfo en Badalona que pode valer unha permanencia. Un triunfo cimentado nun primeiro cuarto excepcional con dous nomes propios, Mike McConnell e Artem Pustovoy. A súa conexión destrozou o sistema defensivo do Juventud. Pustovoy en 6 minutos sumou 10 puntos. McConnell anotou e asistiu, seguramente no mellor partido desde que está en Santiago. Acabou con 35 de valoración nunha actuación memorable. Os santiagueses chegaron a ter 12 puntos de vantaxe. Unha diferenza que a Peña limou cun parcial de 17-0 en 8 minutos nefastos dos homes de Moncho Fernández. Pero aí emerxeron McConnell e Nacho Llobet para devolver a tranquilidade e a vantaxa no marcador. A medida que se ia chegando ao final, a emoción foi en aumento. Sucederonse as alternancias no marcador. A falta de algo máis dun minuto, Ventura colocou o 78-77. A Pustovoy, McConnell e Llobet engadíose en Wintenton, con 8 puntos nos 2 minutos finais. Cunha canastra de Botanovic, o equipo de Diego Campos situouse a un punto, 82-83. O Obradoiro e os árbitros estiveron a pique de tirar pola borda o traballo feito. Dulkis arriscou no saque de banda e os colexados non asubiaron a falta de Ventura a Bencio. O Juventud tivo a última pelota de partido. O máis listo, Wintenton, para roubala e asinar unha victoria que vale o seu peso en ouro. Baloncesto, despois de moito tempo, Obradoiro abandona os postos de descenso, logrou uno tras gañar por un punto en Badalona. Triunfo agónico e decisivo. E vexan como está de apertada a clasificación, con 4 equipos empatados, con 8 vitorias. No rendirnos, seguir creyendo que lo podemos hacer, que lo podemos conseguir, ¿no? Yo creo que es una buena muestra, sobre todo, de que estamos vivísimos y que lo vamos a hacer sin ningún tipo de dudas. Dúbidas, ninguna. McConnell, 10 asistencias, 24 puntos. E dous momentos para que entendan a loucura en Oria de Encontro. Gañaba Obradoiro por 12 e Juventud fai un parcial 17-0. Resposta, parcial galego 2-20. Han aparecido los hombres para tomar decisiones muy importantes en momentos fundamentales, ¿no? Homes capaces de erguerse en dous momentos críticos. Primeiro, a pouco máis dun minuto, Ventura pon o Juventud por diante. Segundo, a uns 37 segundos, Jordan volve a colocar a vantaxe para a Juventud. E aí, ollo, atendan a esta maravilla de risco máximo no laboratorio de Moncho. Pase de McConnell, canastra, Wintenton. Con posesión, vantaxe dun punto no marcador, 6 segundos de tempo e permisividade arbitral, Obradoiro perdeu esta pelota, pero sí, defendeu estoutra, a derradeira, nos 4 últimos segundos dun encontro clave para a permanencia.